eles dicían que no castro dos formigueiros e o castro de Santa Icía, que eran os dos castros máis interesantes que había da Morindá. Incluso dicían que había unha cadena de ouro que se comunicaban por ela dun castro a outro, que co tempo sería descoberta polas cabras ou as ovellas. E aparte había outro camiño, tiñan outro camiño que iba ao río do Mau, un camiño subterráneo que dicían que iba ao río do Mau, que era por onde iban pola auga, buscar a auga e buscar cousas que lles facían falta. Porque aí dicían que os máis ricos que eran os que estaban no castro dos formigueiros. Eran os que tiñan esa fatura do mambo. Entonces, pois aí era onde tiñan os tesouros, que dicían, incluso que dicían que había un tesouro, que había un caldeiro cheio de joias de doncella, joias de mulleres, e eso, e que estaba gardado por unha serpiente, que había unha serpiente que era o que gardaba o abalijo. E aquí en este pueblo había un home que se chama o señor Santiago, que dixo que había unha pita con pitos que baixaban beber o día de San Juan, baixaban de beber os pitos á fonte. Unha pita con pitos de ouro, que baixaban aí á fonte a beber. E foron nos gardar e a prevelalos a ver se efectivamente vían os pitos, pero quedáronse dormidos e non sabían se nos soupo se viñeran os pitos ou non viñeran, así como fora. Mira. A miña abuela cavando, iba a fazer andaba carvacas, puxose a fazer un caseto pa agacharse, cavaba, máis que ela levaba a idea, que sempre dicía que había un gran tesouro aí no castro, que había moita riqueza, atopou un forno onde cocían o pan, feito de barro e cantería, pedra de cantería. Despois desfixo, as pedras anduveron por ali, pois atopou unha pedra de cantería que era a cabeza dun carneiro, con as cornas, con todo dibujado, e os ollos, todo, un carneiro. Pois estuve na casa moitos anos, pois eu quería poñer aí na porta, para que se vise, cando fixemos aí a obra nova, pois nos poñamos, pois vendeu o meu pai por 50 pesos, ou 5 pesos, onde vai o mal. E a todos, chamado San Lourenço. Había unha capilla que antiguamente dicían que viviran dous frailes ali. E aquinda acordan a desfacer os abuelos, por exemplo, os señores de coxe teñen 120 anos, que acordan a desfixeron. E a teu abuelo que acorda a vender o santo de San Lourenço. Que había un carballo ali, e que tiraron, e que apareceu unha cruz grande feita de ferro, que debía ser da capilla. Dicían que houbera dous flaires ali, escapaos, e que fixeran a capilla. E que xente da hora, que tiría agora 110 ou 120 anos, que acordan a de facer a capilla. Que resulta que é a historia da Catedral de Santiago. Cando resulta que trouxeron o Santiago Apóstol, sei que morreu alo en Asia Menor. E ordenaron de traelo a enterrar, bueno, viñeron os discípulos dele e trouxeronlo, porque daquela época non había nin avión, nin tren, nin barco. E ordenaron de traelo en barco. Dixen, hai mal, volvemos a gravar. Bueno, total, que o trouxeron nunha barca. E atar unha barca en padrón, por eso se chama, unha pedra, un pedrón grande, por eso se chaman padrón, que é a Palo de Santiago. E despois trouxeron nunha carreta a enterrar a Santiago de Compostela. Enterraron, e pois nunca máis nadie se acordou. Pero un obispo viu un día que había unha silva ardendo
e non fumeaba, estaba ardendo e non se gastaba. E dixo que hai unha cousa rara, hai un milagro. Entón, mandoulle ese lío aos obreiros, puxéronse a cavar, a cavar, a cavar, e encontraron o corpo do Santiago Apóstol. E en un rezo, fixeron a Catedral de Santiago, mandaron construir a Catedral de Santiago. A cuchorra cando chove meto rabo no silveiro, así fan as boas mozas cando non hai que nas queira. Quixera ser un mosquito, entras na habitación e pegache un pillizquiño donde teño a intención. Bueno, isto é unha historia que, aunque non creo que sea relevante, pois quizás sí que é interesante, sobre todo desde o punto de vista de José Ramón, puesto que falase dun tema de seu bisabuelo. A cuestión está, nos tempos de guerra, pois todos sabemos o que pasou, pero él tiña pasoulle algo pois moi peculiar. Él estaba casado xa na súa casa da súa dona, que a súa muller, e tiña un irmão máis novo, que por influencias ou por ideas políticas dele foise voluntario á guerra pois con 16 anos. Entón, pois, bueno, houve un tira e afoja, houve un problema entre ele e certos actores daquele momento, entre ele os curas da época, e, bueno, tuvo unos certos problemas. O tema final, pois, bueno, está en que o bisabuelo de José Ramón chamaron a guerra, pois, por temas estritamente profesionales, o sea, chamaron o forzoso. Logo despois de facer varias cousas, porque el estuvo de carteiro, estuvo de matarife, estuvo facendo cousas, pero un bon día, estando el pois moi moi fastidiado nas montañas de Asturias, pois víase acorralado polo bando contrario, e tropezase pois con seu irmão, que estaba precisamente no bando contrario, naquele momento pois era sargento, ou tiña un pouco de mando, e tropezase con seu irmão, que era a primeira vez que o vía desde que houbera marchado da casa. Falanse, salúdanse tal, e logo despois, pois, seu irmão ofrécelle unha retirada, pois, por uns sitios que ele conocía perfectamente, ofrécelle os soldados del para que o instruyan e para que o salven, e, bueno, salvoulle a vida ao irmão, aun sendo contrincante. Estas cuestións se ve que pasaban, pois, generalmente, aunque non deben ser moi lógicas e non deben ser moi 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 corrientes. É un caso, creo que aislado, pero, bueno, por lo menos para José Ramón que lle sirva de algo.